Pois a opción pola música venme de familiarmente, meu avó era músico tamén, tocaba en orquestas destas que vemos polas verbenas, entón un pouco a raíz del foi o que me meteu o gusanillo da música no corpo. E por que elixiches o instrumento que elixiches? Pois a verdade é que eu en principio quería tocar outro instrumento como o clarinete, pero cando fun á escola de música propuxeronme o bombardino, que era un instrumento que xa tiñan ali, e que se o aprendía, pois en pouco tempo podría empezar a tocar na banda de música, que era o que eu quería. E que estudios fixaches? Pois os estudios musicais que fixen foi a licenciatura en música, que estudiei en Oviedo e en Lyon, en Francia, e actualmente a miña actividade consiste na docencia, en dar clases de música e en facer concertos. A trompa barroca non tiña os buracos que nos falei antes na trompeta. Entonces, ainda é máis complicado de tocar. Vale, aquí tedes un exemplo. Ben, entón vos diredes que como facían para tocar estas trompas no barroco, para producir as diferentes notas. Vale, pois como, se non sabes, digo, a trompa tócase con esta man metida aquí dentro. Vale? Entón, aunque non tuveran este sistema, modificando a presión que fagan modificando o tamaño da campana que tapen, vale, van poder facer ou unhas notas ou fixados na man dereita como metes a campana da campana. Que tamén, como a trompeta, no século XIX introduce o sistema de válvulas, que o que fai é exactamente o mesmo que o da trompeta que os expliquei antes, vale? Entonces, este é un sistema de válvulas que é como os cilindros, e ao pulsar os diferentes cilindros, o aire, en vez de ir directamente por todo o tubo principal, pois vai entrando nestes pequenos tubos. Entonces, sabedes que por leis físicas, canto maior é o tubo, máis grave é o sonido. Ben, pois entón, isto que fai é baixar o sonido con condicionantes, medio tono, un tono, ou tono máis pequeno, que é o bombardino. Vale, a túa sería máis ou menos así, como isto, pero en grande. Ben, da tuba temos dous extensores, que como vedes, ten forma de ser, vale? E ten os diferentes buracos, como a trompeta natural, para, según pulses uns ou outros, igual que a flauta dulce, facer as diferentes notas. Vale? Vamos a ver un exemplo de como sona un serpentón, pero non tocando como tocaba no século XVI ou XVII. Vale? E o que se fixo foi xa introducir o sistema de válvulas ou pistóns tamén. Como podedes ver aquí, ten un sistema de pistóns, que é o bombardino. Tamén hai bombardinos con sistema de válvulas, que lo verían aquí, ou tubas tamén. Eso é indiferente, vale?